Hola, hola, ¿qué tal, señoras e señores? Son as 7 da tarde, como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no Voltas co Prato. Xa sabedes que temos unhas redes sociais maravillosas, @Voltas co Prato, aí podedes seguirnos, comentar as receitas, todo o que queirades aí en @Voltas co Prato. E como sempre estamos con o noso público. Hola, que tal? Muy ben, encantada. Como te chamas? Rosa. Ai, Rosa. Verdad Que nome máis bonito. Gracias. Gústame moito, Rosa. Moitas gracias. Tiña unha profe en primaria que se chamaba Rosa. Era boa, portábase ben con nós. Eu son boa. Sí. Sí. Tes así algunha receita que che guste ou que che gustaría que fixéramos no programa? É que eu son moi boa cociñera, pero ahora mismo non me sale Non se che ninguna. ocorre? Ah, hoxe tes San Xoán. No. Non vas en ningún lado? No. Nin vas comer... Bueno, Nada. Nin vas facer unha sardiña... Ensaladilla, deixei feita Bueno, ensaladilla. Eu ando ao revés. Ensaladilla o 23 de xuño, Eu ando ao revés. Bueno, de verdad, non te preocupes porque nós imos facer algo de San Xoán, Moi vale? ben, Pareceche ben? moi ben. Pois vou vos pedir que chamedes aos cociñeiros comigo, vale? Así que imos alá. Señoras e señores, as receitas son cousa vosa que estades na casa, nós desde aquí chamamos... Para! Xanque Meixeiras, Xulio Mato, hoxe con nós con a Voltas co Prato, na Televisión de Galicia, como sempre en directo. Que máquinas, Son as máquinas, aí estades vendo a Julius, Xa empeza o verán, Xulio. Sí. Empeza a festa, bueno, o verán empezou 21, técnicamente, non? Sí, no, o verán levamos unha semanita de verán. Porque, sí, porque o máis 15 días. creo que o solsticio é do 20 ao 21, exactamente. O que pasa é que nós temos a costume de facelo no día de San Xoán. Así que hoxe, ninguén pa a cama, Está prohibido ir pa a cama hoxe. Hoxe hai que lavar a cara, Xa mañá, non? Xa, mañá. Por eso non se pode ir Despois pa a da cama. cama. Non se pode ir pa a cama. Claro, non se pode ir pa a cama e mañá pola mañá lavar a cara. Xuventud, divino tesoro. Xuan, que me xeires, como estás? Moi ben, Ben. como está? Hoy San Xoán xa me dirá. Parabéns, claro. Moitas grazas, Parabéns. Cañotas. Parabéns, señor. claro, que é o santo. Non é Xaquín. Non, non é Xaquín. É Xoán Qui. Pero canta xente te chama Todo o Xaquín. mundo. Pois parabéns a Xoan que me xeires que está de santo hoxe. Nós imos cociñar, non podía ser de outra maneira, estando en San Xoán. Ai, que crees que nos trae Isabel de Mondoñedo? Son Isabel de Santa María Balloz, dunha aldea de Mondoñedo, e veño aquí ao programa para que me enseñen a facer recetas de sardiñas, porque ao forno e asadas, pois xa as facemos sempre. Entón, a ver que inovacións nos dan. Saludo a todas as miñas amigas, os meus fillos e ao meu netiño e á ganadería Xan das Bouzas. Normal que estou atento. Espera. É que... Xoan, que non teñes que cantar, Sí, eu Que creo que sí. queres que cante? É que tiñes que quedamos cantar, que- No, pero canto... No, a ver. Xa veñen as lanchas do Esa. xeito. Claro, é que agora teñes Esa que é cantar. Xa veñen Mira a cámara, mira. as lanchas do xeito, xa veñen sardiñas do mare, xa veñen as lanchas do xeito, porque en Rianxo non saben pescar. Hola, un aplauso para Xoan que me xeiras! Viva Rianxo, Viva Rianxo, viva Rianxo! Todos os días levanta a persiana e vexo Rianxo. Bo pobo e mellor xente. Pois agora xa que estás falando tan ben, arregláchelo un pouco. xa que estás falando tan Hombre, ben claro. da xente de Rianxo que cantaches tan ben, Rianxeiras. véndenos a túa receita, a ver. A miña receita? Sí, que a vas miña facer? receita vai ser impresionante. Moi ben vendida. Vai ser do mellor que vas a comer na tua vida. Como os de Rianxo. E sobre todo eso a xuventud, porque vai a ser rebozada. Son sardiñas recheas. Van a estar rebozadas e vamos a fritir as súas espiñas. Estás van a vendo aí, quedar- mira que sardiñas, E van a quedar Mira que material. crocantes, xa verás, crocantes a espiña e vaiche saber a torret, no a crocante. Vas cociñar así? Sí, vamos cociñar a espiña, sí, sí. Moi Vienes rica. arriba, vienes arriba. É que nós en San Xoán facémolas... De toda a vida. Claro, facemos Pero os que unha non teñen raza. lume xa me dirás, verdad? Pero estamos Xulio máis eu, verdad, amigo? Exactamente. Xoan que me xeires Que ben, trae que ben unha proposta moi que ben distinta, vendes, moi ben vendida, Sí, como sí, sí. cantou. Que ben vende. Xulio Mato, a ver como superas isto. Va, a ventana dou superado. No. Pero bueno. Eso é imposible. E o de cantar? Cantar tampouco. Pero probablemente a receita sí que supera a súa. Atención. Porque un dos pratos favoritos de todos os bares de tapas de todo o mundo son os bocartes, en vinagre. Entón, nós hoxe vamos facer un falso bocarte. Vas facer bocarte? Cambiando o boquerón pola sardiña. Toma. Cuidado. Saltou a no- Véndese solo. Non é doado, Saltou a noticia. Don Xulio Mato Véndese solo. quere Aí facer está. como un bocarte, pero coa sardiña. Un falso bocarte. Un falso bocarte. É importante quedarse con ese dato. Falso Falso bocarte. bocarte. Bueno, pois isto é o que temos hoxe na Voltas co Prato para celebrar esta noite de San Xoán. Señoras, señores, cociñamos sardiñas aquí. Marchamos con
Xonqui, a Meixeiras. Imos aló. Está de santo, hoxe tens que ganar, Home, eso espera, Estás que ganar. eu sempre gano. O que pasa despois hai decisións que son erróneas, non? sí, Pero por gañar. sí. Bueno, vou enseñar unha cousiña, vou enseñar que me dixo Xulio, cada un o limpa de un xeito, non? Vale, pero espera. Despaciño para que o vexaxe. Vale, Entón, despaciño. vas limpar a sardina. A sardinha normalmente collemos a man, metemos aquí o dedo, arrancamos a cabeza, metemos por aquí e xa abrimos, e xa nos sale a tripa. Vale. Pero para que quede un pouquiño máis vistosa, facemos así, mira, cortamos aquí a cola. E cortamos xa a panza e aquí van estas aletas que son moi molestas. Cando chegamos aquí, xiramos a tixeira e cortamos a cabeza. E queda perfectamente cuadrada. E agora, quitamos a víscera, ves? Quitamos, e para abrilas, a ver se se ven por aquí, metemos este dedo gordo, Hacia lá. collemos, agarramos a espiña, e unha vez que temos a espiña, para un lado e para outro. Eu estou, mira, o que fixo foi isto. Un aplauso, mirad que ben o limpou en 30 segundos, increíble, E para quitar a espiña, agarramos a espiña con estes dous dedos, tiramos dela e xa nos sale perfectamente limpa. Estás de broma. Sí, así. Listo, do xeito, sardiñas do xeito, claro, que estas non son as baratas, macho. Estas son das boas, Temos sabes? sardiña, claro, porque hai moitas sardiñas, pero a sardiña do xeito, Joder. o sea, collida de método tradicional. Tradicional, veñen, non están sí. rotas, sabe? Non perden esa sangue, veñen enteiriñas, Que saibades que Xoanqui botou toda a semana en diferentes medios de comunicación e por aí dicindo que a sardiña non ia subir de 8 euros o kilo, non ia subir de 8 euros o kilo, e hoxe nós comprámolas, as boas, as do xeito, a 11,90, pero é que... É baratas, Pero é que na Praza de Lugo, na Coruña, estabanse vendendo a 20 euros o kilo. Xoanqui Clavacho, É un visionario. é un visionario dos precios. Bueno, de 8 a 11 tampouco hai tanto, un euro e medio, non? Solo pode fallarse un pouquinho. Con que vas encher? Mira, imos enchela con unhos quicos que imos a triturar, e con esos quicos vamos a darlle un sabor tamén afumado, non sabes? Podemos sustituirlo por un xamón, por exemplo, non? A min gústame moito, con Pero, xamón. sí, a mí tamén, pero para dar ideas tamén, Sí, sabes? me gusta a idea do Kiko. A idea do Kiko yo metemos e despois vamos a meter pan relado, imos a trocear unhas pouquiñas de uvas pasas, un pouquiño, isto é unha rebanda, un par de rebandas de pan de molde, sabes, branco, e unhas olivas. E todo eso, para que pegue, mesturámoslo con un pouquiño de ovo. Amalgama. Vas meter... Xa está aí aquel, unha capacidade de kung fu. Vai Unha meter... amalgama. No, vai meter uvas pasas e Uvas pan de pasas, molde sí. dentro da sardiña. Efectivamente, Bueno, porque como todo oliva. ten a súa lógica. As uvas pasas daslle ese doce, non sabes que vai a contrastar moito co queixo, co salgado, e o pan non é outro xeito para que enchoupa un pouquiño. Faise moitas veces no recheo meterlle ese pan de molde. Vale. Sabes? Bueno, pues deixamos a Xoanqui e a Meixeiras aquí triturando e nós marchamos con Xulio Mato a ver se mellora esta receita tan diferente. De Xoanqui, veña, imos para lá. Bueno, vámonos a intentar. Vámonos a intentar. Hoxe sin fuego. Falso bocarte, non voltas co prato, falso bocarte tan falso como a Xulio Mato. O sea, o que imos facer? Xulio? Bueno, sardiñas que me limpou Xoanqui, que foi espectacular. Verdad. A clase magistral Se estás que limparte. No, eu limpo es peor. Por eso dicen, limpa máis ti que quedan perfectas. Moi ben. Entón, mira, collemos os lombiños, vale? Mira, aquí no medio ten unha espiniña Claro, é tamén. que o lombo da sardiña é Esta moito máis espiña de grande aquí- que o do bocarte. Claro, e sobre todo máis grosso. grueso. Ves, esta espiña de aquí, Sí. entón vámola a quitar, pero por dentro. Entón, facemos un corteciño así, outro por aquí, e sacamos os dous lombos. Vale, entón isto, desechámoslo. Vale. E agora collemos este de aquí, e como ten outra espiniña por aquí, vámola a quitar tamén. Sí. Así, simplemente, con un corteciño. Entón, pero pregunta, que vas facer agora? Vamos a facer, Branquealas? no, o que vamos a facer é blanquealas, vale? Primeiro que temos que facer é quitarlle toda esta sangre que ten por aquí pegada, vamos a quitar. O sea, e como facemos? Vas facer que toda a sangue que ven infiltrada no medio Mira. da sardiña Eso, que desaparece. Mira, aquí hai agua e xeo. Estas levan aí como media hora, 40 minutos, vale? Entón, mira, metemos estas así, que se vexa ben, Sí. metémolas aí, e sacaríamolas dentro de media hora, 40 minutos, Vale, un pouco de maxia. completamente, esa é así. completamente desangradas. Xa, O sea están, xa soltaron todo o sangue. Branquear é quitarlle o sangue, non? Quitarlle o sangue. Vale. Colle un tono máis blanco. Ostras, pero por que? Que é? Polo cambio de temperatura No, expulsa é o porque a sangue? auga fría fai que a carne se E poña bote- máis bote o preta e sangue. bote o sangue fora. Entón queda, ves, a auga queda un pouco tintada,
pero a sardiña, o sea, en este caso a sardiña queda perfecta. Que faríamos? Pasámola por un paño absorbente e ahora isto vámoslo sumergir durante, dependendo do grosor, entre 1 hora e 2 en vinagre. E temos este resultado. Entón, vamos ir anotando paso por paso a receta de Xulio Mato porque non é para facer en media hora, como deste programa. Non. Primeiro temos que meter media hora limpalas. Exactamente. Metémolas unha media hora en agua con xeo para blanquear, para que se nos quede a carne un poquinho máis tesa e que nos quede limpiña de sangre. Despois secámolas en vinagre. Despois secámolas e sumergímolas en vinagre puro, o sea, un vinagre blanco deste normal de supermercado, do barateiro. Sí. Vale? Metémolas durante, dependendo do grosor, estas como son máis gordas, aproximadamente 1 hora. Vale. E agora, estas vámonos a apartar porque están crudas. Sí. Vale? Que facemos? Isto é unha cocción en frío. O vinagre fai que se cociñen. Vale? Pero como si se fixeras con limón ou así, non? Pero sí que é certo que hai unha fobia ao tema do anisakis e todo eso, pero vamos dar ahora 2 trucos para librarnos. Trucos para liberarnos do anisaki. Vale. Xulio Mato. Primeiro, podemos comprar a sardiña congelada. Ese é un bo truco. Pero esta, como é fresquiña, que a trouxe do xeito Xoan que hoxe, o que vamos facer é, despois deste paso de sacala do vinagre e secala ben, poñémoslle un poquinho de aceite, metémola nun tupper e conxelámola durante 48 horas. E despois sacámola e seguimos co proceso. E xa está. Non hai risco. Eres un asesino de anisakis, Claro, mira. O mata anisakis. Ahora tiramos. Vamos a escurrir isto todo ben, vámoslo secar con papel e voulle facer un majadiño de allo, aceite e perexil. E vai ser o que vai cubrir, e vai ser unha semiconserva que vamos ter na nevera 2 ou 3 semanas sin problema. Isto ten que ver a nosa convidada de hoxe que quedouse en San Xoán por vir aquí. Ao mellor chega pola noite a Mondoñedo. Así que imos a chamar que pase, por favor, Isabel de Mondoñedo. Un aplauso para ela. Vale, Isabel. Arrímate aquí, por favor, a don Xulio Mato. Que tal, como estás? Ben. Vale, tiñas pensado ir ao San Xoán? Sí, pero desde que chego. Dache tempo, non? Sí. Ali celebrádelo moito, un Mondoñedo ou non? Hai algunhas zonas que sí, outras que non. Vale. Pero facedes cacharelas, non? Sí. Entendo. Vale. É que nós en Arzúa facemos moita, Sí. Nós prendemos o lume a un castelo. Estes como que son os fantasmas. Xulio, contalle como van ser os teus bocartes. Eu teño xa os falsos bocartes, as sardiñas teño xa en vinagre curadiñas, vale? E agora vou empezar co que é o aliño que llevamos facer. Mira, teño allo, teño aquí un poquinho de perexil e aceite de oliva. Entón vai ser un allo moi picadiño, aceite de oliva, perexil moi picadiño e vamos a botar despois o que máis nos gusta. A mí gusta moita pimienta, pero vou machacar uns graus e vamos a botar aí. E vámonos ter sempre na neveira cubertos con aceite, que é o que vai ser o conservante. E un toquiño de vinagre que lle vai dar acidez, un poquinho máis de acidez da que colleu aí, e tamén fai de conservante. É un prato bastante fresco para a época do ano, Claro, con eso vou facer unha ensalada. Claro. Podemos comer simplemente así, con unha tostiña de pan, pero eu vou facer unha ensalada. Hoxe vai bastante calor, entón claro, está perfecto para tomar mañán, por exemplo, despois de toda a matraca do San Xoán. Isto ideal é deixalos agora en repouso, dun día para outro, que sempre asenta un poquinho... Pero bueno, van a estar moi ricos, así recién feitos están moi ricos tamén, Entón, o allo ben picadiño. Ensalada de falso bocarte, está facendo Xulio Mato. Se parece? Pareceme ben. Ben. Gustache os bocartes en vinagre? Bueno, menos mal. Pois imos ver, despois de ver o de Xulio Mato, imos ver o de Xoán que a Meixeres que está de santo, por si queres dicir algo. Arrímate. O santo será mañá, que o San Juan é mañá. Bueno, pero nós vamos a adiantar. Felicidades. Moitas grazas, moitas grazas. Xoanqui, contalle, Isabel, como é o teu prato? O amoado, metenlle o pan é o de molde, unhas pouquiñas uvas, triturei os quicos, o ovo que o estou facendo ligando, non ves como ora queda? Sardiña rechea, vai ser. Mira como ule. A ver. Que? Oh, un latico, sí. Mira, e para encher, así a temos, collemos por aquí, espera que nos vexan ben. Para que se vexa ben aí. Efectivamente. Collemos, deixamos un pouquiño, nos axudamos. Hola. Aí, e cubrimos a sardiña. Sí, estades vendo ben a Xoan que Meixeres está... Deixamos un pouquiño os bordos sin nada, sabes, para que peguen. Non sabes? Entón, agora collemos a outra sardiña. Eu dixello o rabo porque gustame, pero se non podes facer máis cadradiña. E listo. Sin máis, pasamos por fariña, ovo, pan relado e rebozado. E aceite. Ostras, gusta mo pero moi bo, Isabel. Que? Bueno, cando probe xa che direi. No, xa, dixen, Isabel, que? Dime, cando probe xa che direi. Efectivamente, que ten razón. Solo che vou preguntar, que che parecen? Pareceme moi ben, ten boa pinta, Sí? Sí. As dúas? Sí. Cuidado, o de mato, eu teño que decilo. A zona de sufridores, despois Sí, chamo. Veña, é complicado. Un aplauso para Isabel, que está con nós con a Volta Escoprato da Televisión de Galicia. Ben de Mondoñedo.
Bueno, señoras e señores, hoxe celebramos a vitória da luz sobre a escuridade, o solsticio de verán. E como facemos? Pois para empezar, aquí en Galicia non poden faltar sardiñas. Sei que a tradición empezou hai uns 50 anos, pero parece que sexa de toda a vida. Pero, ollo, tamén hai quen prefiro churrascos, chourizos, sempre arrimados a un pouquiño de pan de millo. Saltade fogueiras e lumaradas, que o fume vos afume e que a auga vos purifica. E se non sabedes onde ir, vide a Santa María de Arzúa. Dende principios dos 2000 fabricamos un castelo enorme e logo queimámolo nesta noite máxica. Non falo dunha cousa pequena, Que va, o deste ano mide 10 metros de alto e 12 máis ou menos de ancho. Leva uns meses, un mes máis ou menos traballando. E ás 12 da noite, no campo da festa, imoslle prender lume. Así que é un auténtico planazo. E se mañá tedes fame, probad as nosas receitas. Estará todo, como sempre, en @avoltascoprato, Que iso non é un día de tomar notas. Mellor, miradeo mañá. Vamos con Xulio. E, por certo, Xulio, non lle dixen á xente da casa que nos chame o teléfono da Voltas co Prato. Sí. 664-483419. Chamádenos ou a Voltas co Prato porque repartimos cartiños para esta noite de San Xoán maravillosa, por favor. Bueno, mira, cañotas, ven pa aquí. Estes vámonos guardar porque ahora iríamos facendo capas, vale? Vou facer unha capa soa porque andamos fatal de tempo. Si, estamos dicindo, director, estamos dicindo ti, poñedevos tranquilos os mira, dous. poñemos ahora o allo picadiño. Vale. Sin medo, que o allo é ben, e aparte É un antibiótico. antiséptico. É antibiótico, Mira, non? E agora botámoslle ben de perexil. Ole. E cubrimos de novo con aceite. Oi, Entón, que isto rico é importante que estén cubertos de aceite porque para evitar que se nos oxiden. Teño unha pregunta, o aceite aquí sí que, igual que antes dixeches, Canto o mellor vinagre, aceite- o vinagre dá igual que sexa cativo, o aceite bo. O vinagre, o sea, o aceite canto millor, O máis aceite ben. bo. Sí, Canto sí. millor, máis ben. Canto millor, Entón, máis ben. Un poquinho de aceite, mira. Canto millor, o sea, o aceite máis rico. o Canto resultado. mellor, máis ben, dixeches, E agora moi ben. metémoslle un meneño así para unificar un poquinho o vinagre por todo, vale? Oh, E xa estaría. Que rico isto, como che dixen, voulle romper unhas boliñas de pimenta moi ben, e van aí. Eso está para empezar a babarse. Eso está para empezar Mira, a agora babarse. vamos a colocar aquí para seguir. Mira. Veña, que... Non se che dixen que vamos fatal de tempo, entón temos que correr. Pois Mira, corre, veña. teño aí tomates. Estes tomates simplemente os escaldei e os metín en agua con xeo para Pa refriar. pelalos, non Eso fácil. é, para pelalos fácil. Entón vamos a quitar a piel. Xa sabedes como fai Xulio Mato, xa fixo moitas veces. Fai unha cruz, Eso é, no facemos cu, unha cruz e no cu abrimos tomate, un despois poquinho por aquí. escaldo, mete un xeo e mirade que benlle pela. O sea, xa vai rapidísimo. E queda moito máis elegante, mira que Sí, carne. Que colle unha Oh. cor total. Moi ben, a piel, depende que raza de tomate, suele ser bastante dura. Esta sae, que dá Esta gusto. sabe maravilla, entón temos todo tenrura. Oiches, teño unha pregunta que ao mellor sabes ti a resposta e a xente probablemente jane cartos con ela. Cal, Así que vou na soltar. Veña. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? falso bocarte. Como se chama a receita de Don Xulio Mato? Falso bocarte. 664-4834-19. Arrezando de maravilla e además son 50 euriños. Chamade a Voltas co Prato porque repartimos cartos na televisión. Dos tomates, que non, das sardiñas, e do San Xoán. E dos falsos bocartes. Veña, falso bocartes. 664-4834-19. Mira, quitamos o corazón e a carne vou a reservar porque vamos a picar. Vale. Os corazóns van a ir aí enteiriños porque é moi gustoso topar un corazón enteiro, vale? Que rico. Moi ben. Moi ben, pois Xulio, vou Bueno, te hoxe deixar hai San aquí Xoán en limpando. Silleda tamén hoxe nas baratas. Espero vos. Está chulísimo o barrio, chamo barrio das baratas, justo Sí, cando me explicas. chamase o barrio das baratas, Porque sí. eran as casas máis populares, non? Por Eran as decirlo así. casas, no, as casas baratas que poñía... Populares, que é un poñía- sinónimo de barato, Vale, pero pues bueno. eso. Son as baratas. Son as baratas. Son as baratas, vale. Vale, mira, entón guardamos isto, vamos a botar un chisquiño de sal e ahora esta carne vou a picar moi picadiña e vamos a acompañar de ceboliño. Vamos ter un aderezo xenial para esta ensalada. Estás moi motivado, Notase Porque me gusta moito esta ensalada, Hoxe a mí. ten unha noite especial para el, que lle Home, gusta moito meiga, San Xoán. meiga. Exactamente, A mí gusta noite moito meiga. esta noite, Vamos con Xanqui, veña, a ver que nos conta este home. Estou arrancando, mira. Oh, qué bonito. A mí non me veñas que despois teño que falar. Xanqui, por favor, mirades. Galicia, mirades. A metade, para rebozar as espiñas as blanqueamos igual, xa explicou Xulio, non? Sí. Va, xa estemos limpas, xa estemos sin sangue, e metemos un 50% de fariña de garabanzo e un 50% de maicena, que temos aquí. Rebozamos, e sabes cando sabemos que está? Cando deixen de saltar, cando non faga ruido, xa non hai auga dentro da espiña. Por lo tanto, a podemos retirar. Está no seu punto.
Claro, que aí estábamos vendo a sardiña rechea, pero ti estabas falando da espiña. Da espiña, sí, é útil, porque xa explicamos, agora é Que fritira. tamén se come, Cuidado. Está riquísima. A sardiña é o importante do prato, iso que estades vendo, No, é a sardiña, pero, oye, que eu non o tiro, xa sei. Entón, esa sardiña que está rechea, que lle metedes polo medio, esa amalgama que dice Xulio Mato despois, fariña, ovo, pan relao, para adentro, é a fritir, o que decimos antes, efectivamente. E a espiña que estás aí ao lado, a ver se podemos ver. E aquí- A espiña... Deixamos que vayan estas burbuliñas. Ves como está acabando xa? Sí, ahora xa non salta. Aí está, mira, está no xa non medio salta, perfecto. para fora xa. Sacámola de aí, veña. Vale, Ora, aí mira, está. mira como, xa verás como saltan e como deixan, mira. No, eu botome Ves? para atrás. No, sabes que non hai fallo. Eu vou tomar para atrás porque non me fío de vos. Non hai fallo, cañotas. Ahora mira como va, mira como va, mira como va, mira Claro, como como va. tal. Pero cando termine, listo, xa o temos rematada, vale? Queres probala? Pues carallo, queima. No, si queima non. É que eu creo que eu teño a sensación de que o fixamos un día no programa. Non sei se o fixeches ti. Pode ser. E xa as provei. Non sei se o fixeches ti ou Eu fixo fixera a Bego. pel. A pel seguro. A pel dun bacallao, A creo. pel segurísimo, sí. Sí, pero bueno, é moi común, Guau, a espiña está está moi moi rica. Vas a ver o contraste porque incluso hai xente, pero isto parece porco, porque sabe tanto a chicharrón que parece chicharrón de porco. É moi, claro, mira, é un peixe azul, que mira que non hai potencia, un peixe azul de sabor. Que curioso, que curioso. A ver, dame un cachiño, se está un pouco fresquiño, Ahora sí, bueno, ahora probar. está fresquiño. Eso salta moito. Xanqui, dame un cachiño. Aí vai. Vou comer espiña de sardiña na noite meiga. Hola. A que sabe chicharrón. Bueno, ca salmoira, perdón. Está buenísima. Está moi boa. Con frío, fixo unha salmoira, metinlle bastante sal para que xa me quedara salgada. Está moi guai porque, claro, ao facela tanto, o único que fai é resquebrajarse na boca, sabes? En canto lle metes os dentes, desfaise completamente. Efectivamente, estas xa están tamén. Moi ben, Oye, como snacks e cosas de que a veces as tiramos, pois as guardamos na neveira e ao día seguinte para ver o fútbol, pois mira, temos as... Joder, quen non viu un partido do Celta ou do Depor comendo unhas espiñas de sardiña. Unhas espiñas de sardiña. Eso é o máis típico en Galicia, sí. No, moi ben. Mira o recheo, mira. Claro. Bueno, aquí tamén teño que dicilo. Podemos facer, eu solamente lle di unha volta entre ovo e pan relado, pero se llevamos dúas voltas de ovo e pan relado, hasta parece un cachopo, queda completamente e podese coller incluso como un bocata, sabes, e mollar, é moi cómodo de comer, cas más. Parece un pouco, pois iso, non? Algo, ou peituga rechea, algo así, ten ese aspecto de peituga rechea. Pero bueno, isto é para toda a familia, niño e a niña, o avó, o pai, non teñe espiña ni nada, pois xa me dirás. Está moi guai, además, eso, a min a sardiña é un produto que me encanta. A min tamén, Estou sorprendido que a receita de hoxe, gústame. Cartos. Aquí xa non lle queda nada, A xente chama polos cartos, teño que ir con Xulio. Ti crees? Viña. Vou con Xulio Mato porque hai que repartir cartiños. Imos acá a Vigo, iba a dicir, imos a Carmen porque a que chamase Mari Carmen. Hola, Mari Carmen, ¿qué tal por Vigo? Hola, muy bien, mucho calor. Como estás? Supoño que moitísimo calor, non? Sí, muchísimo calor. No, é que é normal, é que Vigo mi má, Estamos no tempo, Cando peta tamén peta, Peta, sí. Vale, Mari Carmen, que vas facer hoxe pola noite? Que en Vigo tamén se celebra moito San Xoán. Pois iremos a mirar a Cacharela, non? Pero tes algunha zona favorita? Porque eu creo que por Samil é así que se fai, non? Creo que se fai por Samil. Sí, tamén en Bouzas, en Bouzas tamén. É de Bouzas? No, perdón, en Bouzas tamén o hai. E no Porto, abaixo tamén. Que guai. Bueno, pois estaremos atentos a todo o que pase por aí. Hai un especial da Televisión de Galicia, ademais, da noite de San Xoán, Bueno, por 50 euriños, tesme que dicir como se chama o prato que fai hoxe don Xulio Mato. Falso bocato. Muy bien. Moi ben, aí está, un aplauso para Mari Carmen, que leva os 50 euriños da noite de San Xoán, da voltas co prato. Mandámosche un bico moi grande, xa sabes que podes vir cando queiras, e pasa boa noite, vale? Muchas gracias, igualmente. Veña, un bico. Chao. Chao. Xulio, que che queda? Mira, bueno, teño aquí xa pataca cos corazós, vale, ves? Pataca cocida, entendo, non? Pataca cocida ca piel, quitamos a piel, troceámola. Non ten ningún tipo de aliño, vámonos a aliñar todo ahora. Ahora temos o tomate e a pataca, vale? Entón aquí, cando vamos botar, o sal, porque así a pataca, o propio bocarte, o falso bocarte, vai nos chupar o sal que temos aquí. Non lle vamos botar máis sal. Nada máis. Temos un poquillo de sal na vinagreta, vamos poñer un xa para que vexas como, vale? Vamos recordar rapidamente como foi a vinagreta, como fixeche a vinagreta, porque non sei se se viu xusto todo o que levaba. Levaba o tomate, levaba aceite... Sí. Tomate, aceite, a cebola tenra e un poquinho de ceboliño, nada máis.
tomate, aceite, A carne, cebola a tenra, carne. aí estades vendo, a carne do tomate, aceite, cebola tenra Un pouco de ceboliño. Ceboliño, Aceite. ceboliño, Vinagre xa perdón. temos na... Sí, perdón. Mira, Está moi bonito vamos robar o un prato, corazón de aquí. Sí, e ainda vamos terminamos con un poquinho de maché ou terminamos co que queiramos, vale? Oh, que ben, como te motivaches hoxe, Buah, é que a mí encántame as... Sí. Encantamos, mira, agora que facemos con este aceitiño, que tamén é parte da ensalada, botamos un poquinho por aquí, e terminamos un toquiño de maché. Vamos a dar un aplauso a don Xulio Mato, señoras e señores. Unha ensalada de sardiñas, super rica. Mirad que moitas veces pensamos en facer as sardiñas á brasa, non que é o típico. Claro. E temos moitas máis posibilidades. Neste programa sempre estamos abertos, coa mente aberta, sobre todo Xulio Mato, estas... A mí gustaban moito estas É que se encantan, preparacións. encantan. Mira, agora collemos máis de maché, temos a ensalada Ole. ao centro. Pois vamos chamar a nosa convidada, voulle pedir a Isabel que se levante, que veña por aquí, porque é o momento de probar. Dámoslle un aplauso tamén a Isabel de Mondoñedo. Isabel, que? Isto é unha maravilla. Sí, Que che parece? perfecto. A ver se gustan, eu espero que sí, Son super ricos, son máis carnosos que os bocartes Sí. e teñen un sabor máis intenso tamén, pero bueno. Diban saber mellor mañá. Home, sí. Mañá vai estar ben. Mañá vai estar millor, hoxe vai estar moi ben. Mañá vai estar mellor. Veña, vamos para lá. Vamos ver o de Xoan, que rímate aí a Xoan que me xeira, Xulio vai levar Eu os xa estou dous para lá. emplatando, Isabel. Voulle meter un poquinho de verde perixel por enriba. Por trampear un pouco, non? É porque está fresco, a mí o perixel encanta, me que queres que che diga. Apago aquí, Xoanqui. Sí, ese xa está, verdad? Acabo de dar de volta, pero co calor residual xa se fai. Ole, esas sardiñas riches son unha pasada, as Sabedes que sardiñas ricas. riches que fixo Xulio. Boa. O digo, Xoanqui. Bueno, teño que dicir unha cousa, O de Xulio ten moito mérito. Limpar é que o bocarte, para limpalo faz así, é imposible que che rompa, é moi doado. De feito, os meus nenos e demais, lles enseño a limpar bocartes porque para un neno é moi doado. Pero a sardiña, para mantela así... É máis complicado. Hai que ter ti. Bueno, Pois, señoras e señores, vamos a dar tamén un aplauso a Xoanqui Meixeiras, artista da cociña e, ademais, do cancioneiro popular. Imos a donar probar. Isabel, ponte aí na esquina, tes aí xa o de don Xulio Mato. Cando queres podes ir probando ese falso bocarte, esa ensalada de falso bocarte. E aquí está o de Xoanqui tamén. Mira que presentación. Que bonito, Uah, Eu que quero probar a presentación. espiña tamén despois. Sí, está moi boa, está moi boa. E, mentras tanto, por 50 euriños, que parte da sardiña aproveita Xoanqui para rematar o seu prato? As espiñas. As espiñas. As espiñas están chamando. E creo que é de Vigo tamén. Maite, que tal? Boa tarde. Hola. És de Vigo tamén, non, Maite? Pois sí, e non o vas a creer, É que? porque tamén sou da zona de Bonza. Tongo. Tongo, Pois baixarás as cacharelas, non, Moxe, digo eu. Non, é Non? que decir... Ah. Mira, se empeza sempre polas cacharelas do Porto, que son as de o Porto de Vigo, as Abotas e Alcabre. Ah, vale. Pois o mellor vas con 50... Alcabre, moita festa. Eso. Mira, as espiñas. Ni me deixou preguntar. Vale. Aí está. Iba a dicir que o mellor iba con 50 euros, pero vale. Vai. Maite, pois moitos parabéns Que saben as letras. Como? Porque vin as letras, para que non me dixeras nada. Vale. Bueno, pois mandámosche un bico enormísimo, pasa moi ben esta noite, vale? Porque existe Vigo tamén, ademais da Claro que Coruña. existe Vigo, pero que me dice a mí se son do Celta? Claro que existe Vigo. Un bico grande, viva Vigo. Chao. Viva Vigo. Chao. Gustou o localismo, porque existe Vigo, Sí, Porque existe. pero iso aparte de non sei que máis. Sí, non sei que máis dixo, Bueno, vamos alá. Isabel, quen gaña o A Voltas co Prato o día de hoxe? Xulio. ¡Xulio Mato! Ese falso bocarte. Señoras e señores, pásenlo ben esta noite, disfruten e vémonos mañán, como sempre, con máis receitas no A Voltas co Prato da Televisión de Galicia. Chao. Colle de brizos menta, esa xarra buxenta. Colle de sabuqueiro, de follas de loureiro. E colle de sambuco, tamén erva do cuco. Colle de erva gateira, aurego, erva cabreira, con erva do sereno.